Que tal, saudos? Prisión provisional comunicada e sen fianza pro monitor da piscina municipal de Marín detido por presunta agresión sexual. Foi a nai dunha das víctimas quen presentou a denuncia. Está investigado por 6 delitos de agresión sexual a outras tantas víctimas menores de 16 anos. Vémolo de contado despois dos titulares. Xornada de movilizacións convocadas por Sanidade Pública para denunciar o incremento das listas de agarda. Houve unha concentración ás portas do Hospital do Salnés, onde aseguran que hai 10.000 persoas en listas de espera. Tamén se movilizaron en Ribeira, demandando médicos pro centro de saúde. Preocupación en Ribeira tras unha nova vaga de roubos a comercios e locais de hostalería. Os últimos hai apenas uns días. Dende a Asociación de Empresarios recollen o malestar dos comerciantes e hostaleiros reclamando o incremento de efectivos da Policía Nacional e Local nas rúas. O Concello de Pontevedra reclama 1 millón de euros a Ponte Caldelas pola distribución de auga potable ao polígono da Reigosa. Segundo explican dende o Goberno pontevedrés, o convenio que había entre as dúas administracións para este servizo caducou no 2020 e dende o primeiro bimestre de 2021 Ponte Caldelas non estaría pagando auga a Pontevedra. Rematadas as obras de mellora da seguridade viaria e peonil na estrada PO 531 o seu paso por Campaño en Pontevedra. O proxecto desenvolvido pola Xunta contou cun investimento de 862.000 euros. As obras centráronse nun treito de medio quilómetro entre o cruce coa estrada PO 310 e o cruce coa variante norte de Poio. E os veciños da parroquia boirense de Bealo presentan unha nova edición, a cuarta da súa muiñada. A cita vai ter lugar este vindeiro domingo a partir das 5 da tarde, unha proposta que conta cun amplo programa de actividades nas que se inclúen exposicións, música e baile popular e tamén unha merenda. Asuntos que vemos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Prisión provisional comunicada sen fianza pro monitor da piscina municipal de Marín detido por presunta agresión sexual. Inicialmente foi a nai dunha das víctimas quen presentou denuncia na comisaría da Policía Nacional. Hoxe pasou a disposición xudicial do xulgado de instrucción número 2 de Garda que decidiu tomar estas medidas. Está investigado por 6 delitos de agresión sexual a outras tantas víctimas menores de 16 anos. La investigación se ha desarrollado con la debida discreción, dada la naturaleza de los hechos, y se puede confirmar ya que se sospecha que hay varias víctimas. Los hechos se han perpetrado desde el mes de abril aproximadamente, fecha en la que esta persona empezó a trabajar en la piscina. Ha sido puesta a disposición judicial y confiemos en que los hechos se esclarezcan completamente. Quiero expresar mi solidaridad con las víctimas y con sus familias y con el pueblo de Marín, que lógicamente vive este suceso con conmoción. Aprovecho para pedir el máximo respeto para estas familias y para todas las personas usuarias de la piscina de Marín, cuya intimidad debe de ser escrupulosamente respetada. Tras coñecerse estes feitos, o Concello de Marín emitiu un comunicado expresando a súa consternación. O goberno local cualifica o ocorrido como feitos tremendos e lamentables e asegura estar en shock. Tamén din que estarán totalmente pendentes de todos os pasos que dean o xulgado e a Policía Nacional no marco destas investigacións. Ademais, póñense a disposición das familias ás que lles trasladan toda a solidaridade e para as que piden o máis absoluto respecto e intimidade. Preocupación en Ribeira tras unha nova vaga de roubos a comercios e locais de hostalería. Os últimos hai apenas uns días. Dende a Asociación de Empresarios recollen o malestar dos comerciantes e hostaleiros reclamando o incremento de efectivos da Policía Nacional e Local nas rúas da cidade. A última vaga de roubos a comercios e locais de hostalería. O último hai apenas uns días nun comercio situado na céntrica Rúa de Galicia está a preocupar a patronal local, xa que se xera unha gran inseguridade. A falla de efectivos nas policías nacional e local é sobradamente coñecida, distando moito do que a normativa vixente estima como recomendable, unha circunstancia que os ladróns aproveitan para poder campar as súas anchas. Sabemos que non están incrementando as dotacións da Policía Local nin Policía Nacional, nós trasladamos as nosas demandas á subdelegada, trasladamos ao Concello. Tuvemos reunións tamén en caso delegada en ese sentido para que incrementaran, digamos, a dotación policial. É certo
que non van a estar vigilando as 24 horas todos os comercios, pero seguimos dicindo que a policía é moi necesaria nas calles. Se a policía está presenciada polas calles peatonales que se besa, digamos, pois a xente evitaría moitos este tipo de actuación. Sabemos o que está pasando en Ribeira, que temos bastante afluencia de xente que ao final perjudica tanto un pouquiño o ámbito comercial. En ese sentido, trasládanos tamén todos os asociados dos negocios e as preocupacións de que están entrando cada vez máis. Dende a Asociación de Empresarios volven a demandarlle tanto ao Concello como á Delegación do Goberno a que se aumente o cadro de persoal da Policía Local e da Policía Nacional, o que posibilite a presenza de máis axentes nas rúas para garantir así a seguridade. Seguimos apoiando o mismo, que é necesario que a policía teña presencia nas calles peatonales, non as 24 horas, pero que se besan. Eso, como suelo dicir, todos sabemos que cando volvemos, vamos circulando pola carretera, vemos unha patrulla de tráfico, sabemos que nos poñemos un pouquiño máis respetuosos con todas as señales. E en isto pasa o mismo. Seguimos apostando, seguimos lle pedindo, tanto ao Concello como á subdelegada, que en ese sentido pois tome medidas. Pois precisamente a Policía Nacional de Ribeira informou da detención do presunto autor do último roubo. Trátase dun veciño de Ribeira duns 30 anos que conta con numerosos antecedentes por feitos semellantes e que fora detido xa a pasada semana por outros roubos cometidos tanto en establecementos do centro urbano de Ribeira como nunha cetaria e un bar na parroquia de Carreira. O xuíz decretara entón a súa posta en liberdade aínda que mantiña a súa condición de investigado. A nova detención producíase este martes tras roubar un bolso en Banda ao Río polo método do tirón. No momento do arresto, os axentes interviron varios efectos, entre eles un dos reloxos de marca sustraídos no último roubo acontecido o pasado luns nunha tenda de complementos. Concentración ás portas do Hospital do Salnés para denunciar o incremento das listas de agarda. O acto foi convocado por Sanidade Pública, que denuncia que a Xunta está desmantelando o sistema sanitario para favorecer a empresas privadas ás que deriva doentes. Aseguran que só na zona do Salnés hai 10.000 persoas en listas de espera. A concentración serviu tamén para reivindicar que durante o verán a ambulancia medicalizada que ten base no hospital non marche para Sanxenxo, para onde piden unha segunda unidade. A reivindicación non é nova, pero segundo denuncian cada vez é máis preocupante. Só Sanidade Pública convocou hoxe unha concentración ás portas do Hospital do Salnés para denunciar que na zona hai 10.000 persoas en lista de agarda. Unhas listas de agarda que o único que fan é deteriorar a sanidade pública e potenciar e facilitar que vaya incrementando a sanidade privada. Unhas listas de agarda que son a consecuencia da falta de recursos dende o Sergas, que o único que fan é derivar servicios públicos e dotación presupuestaria pública, estanlle dando todo ese presupuesto á privada. Pídenlle á Xunta que reforce o sistema público. A solución para as listas de agarda non pasa por desviar cartos e recursos á sanidade privada, senón que cos propios servicios que temos na pública, que son moi bons, dotalos de persoal suficiente e dotar máis recursos. Explican que no Salnés hai distintas especialidades onde a lista de agarda é especialmente alarmante, como uroloxía, xinecoloxía ou traumatoloxía. Na concentración, ademais de persoal sanitario, tamén participaron representantes sindicais e do BNG. No bloque acusan o PP de desmantelar a sanidade pública para favorecer a empresas amigas. O Partido Popular ten unha folla de ruta clarísima, non? Que é ir desmantelando a sanidade pública para que engordar a privada. E para eso son imprescindibles as listas de espera. Se non hai lista de espera, pois as persoas non necesitan ir á sanidade privada. E en esa dirección o Partido Popular ano e ano aumenta os cartos que deriva directamente a concertos que a sanidade privada. Vimos como nesta área sanitaria acaban de asinar un que lle chama un contrato marco, que son 11 millóns de euros para que Quirón atenda a lista de espera que non cubra a sanidade pública. Aproveitando a concentración, hoxe tamén levaron ata o hospital a reivindicación de que a ambulancia medicalizada que ten aquí a súa base non marche para Sanxenxo durante os meses de verán. Levar este coche para Sanxenxo é unha discriminación para esta outra zona do Salnés brutal, que nos insisto, queremos recalcar que o que fai falta non é cambiar, o que fai falta é dotar de recursos, pois onde hai máis afluencia, que é na zona de Sanxenxo Grove, pois que doten de outra ambulancia de soporte vital avanzado, que creemos que sí, que ten que estar aí. E aseguran que a campaña de recollida de sinaturas que teñen en marcha dende hai un par de semanas está a ter unha grande acollida entre a veciñanza. Hoxe, aproveitando esta concentración, despregaron a súa mesa diante do hospital, insistindo en que esta non é unha reivindicación pros traballadores, senón que vai en beneficio de toda a cidadanía.
E como cada xoves, a Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza volveu demandar médicos ás portas do Centro de Saúde de Ribeira. Esta movilización coincide coas convocatorias en outros puntos de Galicia por SOS Sanidade Pública para denunciar a precariedade nos servizos de atención primaria e o incremento das listas da garda. Ademais de demandar a incorporación de médicos, o Centro de Saúde de Ribeira, a mobilización deste mediodía tiña por obxecto denunciar o incremento das listas da garda. Así, sumándose ás concentracións convocadas en toda Galicia por SOS Sanidade Pública, a Plataforma do Barbanza acusou os Sergas de manipular as listas, que na realidade poden supoñer ata un ano de espera para unha intervención cirúrxica. En atención primaria, donde non debía existir a espera, a media de espera é de 7 días e pode chegar, como ben sabemos en Ribeira, a 15 días ou un mes, cando antes dos recortes non superaban as 24 horas. En atención especializada, as cirúrxicas creceron un 28%, a espera media alcanza os 76 días e medio, un 17,7% máis elevadas que en 2019. As de primeira consulta creceron un 15%, cun tempo de espera media de 60,8 días, un 19% maior que antes da pandemia. E as de probas radiolóxicas creceron un 18,4%. As listas son sumatorias. Na atención primaria 7 días, para a primeira consulta co especialista 67 días, para probas diagnósticas 60 días, para radioloxía ou para radioloxía 149 días ou para endoscopia e para cirurxía 68 días. En total, tócache esperar máis de 200 días para a unha persoa que teña un problema de saúde que exixa cirurxía. E ata un ano de espera en algúns casos. Durante a concentración lembraron tamén aos asistentes a movilización prevista para o vindeiro xoves en Santiago de Compostela, para que habilitarán autobuses gratuitos dende o Barbanza. Sairán ás 10:30 da mañá dende o apeadeiro de Ribeira con parada en todos os concellos. O Concello de Pontevedra reclama 1 millón de euros a Ponte Caldelas pola distribución de auga potable ao polígono da Reigosa. Segundo explican dende o Goberno pontevedrés, o convenio que había entre as dúas administracións para este servizo caducou no 2020 e dende o primeiro bimestre de 2021 Ponte Caldelas non estaría pagando auga a Pontevedra. Ante este escenario, o Concello pontevedrés enviou unha comunicación ao municipio veciño dándolle un prazo de 2 meses para regularizar a situación. Dende o Goberno de Pontevedra explican que o suministro de auga ás actividades industriais non é igual que os domicilios, mentres que neste último caso non se pode cortar o servizo. No caso do polígono industrial, Pontevedra podería ter que tomar esta medida por imperativo legal. Deixa en precario a unhas empresas que están pagando agua, non? É que a agua cobra o Concello de Ponte Caldelas, que resulta que a agua que na pagan son os ciudadanos de Pontevedra. Non é unha situación, non agardemos que se vai resolvendo. A ver, será a última, a menos que nos vexamos obrigados por cuestións legais, porque claro, a ver se nos van a denunciar por defraudación de recursos públicos, vale? A menos que eso, evidentemente, o Concello de Pontevedra vontade de cortar a agua non ten ningunha. Agora, vontade de obligalos a que cumplen, sí. O Partido Popular de Pontevedra alerta da posible perda de fondos europeos concedidos ao Concello. Desta volta, o PP pon o foco na achega de 2,2 millóns de euros outorgados para a renaturalización do treito urbano do Río dos Gafos ao seu paso por Campolongo. Polo momento, esta liña de achegas da Fundación Biodiversidade ten fixado o 31 de decembro de 2025 como data límite para o remate das obras. Dende o Goberno local confían en que haxa unha ampliación deste prazo, pero dende o PP están convencidos de que o Concello non chegará a tempo e perderá eses cartos. Rafa Domínguez criticou ademais a xestión realizada do proxecto cunha tramitación que cualificou como caótica, lenta e chea de modificacións que remataron nun retraso inadmisible. A esta contía, Domínguez suma 1 millón de euros perdido polo Concello para a actuación nos salóns do Lérez. De todo, o líder popular volveu responsabilizar o alcalde pontevedrés. Dende o Goberno local pola súa banda aseguran que están a traballar arreo para sacar adiante o proxecto. ¿Qué ha estado haciendo Lores estos 4 años en el proyecto del Gafos para que vaya con tanto retraso?
¿Cómo es posible que tras 4 años Lores lleve tanto retraso? Pues se lo digo yo, porque Lores y Mosquera están acostumbrados a liarla. Lores y Mosquera son unos liantes y han liado un proyecto de tal manera y de tal forma que van a perder 2,2 millones de euros. Pode ser, creo que é coñecido, non? Que cando collín o proxecto non había nin xeotécnicos, nin había nada. Vamos a intentar por todos os medios que non sexa así, non? Bueno, eu, con respecto a o Rafa Domínguez, hai dúas cousas na que eu categoría que é un fenómeno. Un é andar codazos para poñerse diante das fotos e outra para dicir que Lores é un desastre. Ora, despois, en calquera outra cousa, o sea, coñecemento dos asuntos, seguimento dos asuntos, xestión, o que sexa, demostrou unha incapacidade. E o PSOE de Lousame denuncia o mal estado da estrada local de Aldarís, ao cruce de Burzó. Unha actuación executada aínda non hai un ano que presenta xa innumerables deficiencias. Os socialistas culpan o Executivo local desta situación por non ter realizado no seu día un seguimento e un control correcto da obra. O pasado verán, o Executivo local realizaba o acondicionamento da estrada municipal entre Aldarís e o cruce de Burzó. Unha actuación que tiña como principal finalidade a mellora do firme e a seguridade do vial. Lonxe diso, un ano despois, a obra presenta innumerables deficiencias, ou iso é o que denuncia o PSOE local. Que se está desfacendo polo lado da cuneta, cada vez a cuneta máis fonda e cada vez a carretera, o aglomerado está chegando xa á línea. Noutros sitios xa comeu a línea blanca e nós creemos que isto é un peligro. A min que me digan, non, é que choveu moito este inverno, vale? Pero que chove todos os invernos. O Partido Socialista considera que o estado actual da estrada constitúe un serio perigo para os usuarios que transitan por ela. É un peligro, é un risco para bicicletas, para coches, porque aquí é unha carretera onde circulan moitos tractores, os coches teñense que medir xa 2 coches, imaginadevos si nos cruzamos cun tractor. Hai veces que hai que dar marcha atrás, arrimar donde se poda, pero ca visibilidade que hai no inverno aquí, este é un peligro constante. Para os socialistas, o equipo de goberno é o culpable desta situación, por non ter realizado no seu día un seguimento e un control correcto da obra. Trátase de algo non puntual, e que, segundo denuncian, acontece tamén noutras obras. Isto non é puntual, isto está pasando en noutras obras. Noutras obras que se están facendo, está pasando o mesmo por non ter unha persona responsable que supervise esas obras. É verdade que hai técnicos de fora do Concello que están supervisando esas obras, pero por parte do Concello non hai nadie. As empresas veñen e executan as obras sin supervisión por parte do Concello. Se nós non temos unha persona que supervise día a día, que sepamos con certeza pois que leva os espesores correspondentes, que a compactación é a correspondente, pois teremos este problema sempre. E á volta da publicidade falamos, entre outros asuntos, do 50 aniversario do Cima de Vilanova. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Rematadas as obras de mellora da seguridade viaria e peonil na estrada PO 531 ao seu paso por Campañón en Pontevedra. O proxecto, desenvolvido pola Xunta, contou cun investimento de 862.000 euros. As obras centráronse nun treito de medio quilómetro entre o cruce coa estrada PO 310 e o cruce coa variante norte de Poio. Xa están rematadas as obras de mellora da seguridade viaria e peonil na estrada que conecta Pontevedra con Vilagarcía de Arousa ao seu paso por Campañón. A intervención desenvolvida pola Xunta de Galicia centrouse nun treito de medio quilómetro desta PO 531 entre o cruce coa estrada PO 310 e o cruce coa variante norte de Poio. Hai escasamente, coido que non fan ni 7 meses que estábamos aquí dando conta do inicio destas actuacións. E daquela recordo que dixemos que o Gallafo son unha realidade no verán, e teño que dicir que antes de que comece o verán xa son unha realidade, xa temos executada esta obra que está pensado principalmente para
a seguridade viaria dos peóns dunha zona tan sensible como é esta na que nos atopamos xunto ao CEIP de Campañó con un índice moi elevado de alumnos. A intervención contou cun orzamento de 862.000 euros. Entre as actuacións incluíuse a execución dunha glorieta de 32 metros de diámetro para favorecer as manobras de cambio de sentido, calmar o tráfico e mellorar a seguridade viaria deste tramo. Tamén se mellorou a intersección co viario municipal de acceso ao Colexio de Campañó. Facilitamos así esa mobilidade sostible, esa mobilidade segura nestas ambas marxes ao longo de case medio kilómetro que conecta con este colexio e a maiores tamén pensando sempre na seguridade viaria, actuacións como a que comentaba o enxeñeiro coa realización de glorietas, instalación de semáforos, mellora de marquesiñas, todas actuacións pensando, como digo sempre, na mobilidade sostible. De feito, ademais, para facilitar a mobilidade peonil na contorna do Colexio de Campañó, executáronse sendas peonís en ambas marxes da estrada. Tamén se acondicionaron as 3 paradas de autobús existentes e 2 zonas de aparcadoiro para dar servizo ao centro. Non podo deixar de dicilo a rotonda que queda perfectamente preparada para iniciar as obras da variante de Alba, que creo que agora xa temos todo enfilado para comezala canto antes, así que pola nosa parte contentos de participar da inauguración de obras como estas e a seguir así. Allegue lembrou que nesta PO 531 a Xunta vende a actuar nos últimos 10 anos con investimentos por 5,3 millóns de euros entre Pontevedra e Curro para melloras da seguridade viaria no acceso ao polígono de Sequeiros na Devesa, para sendas como a da Devesa ou reforzos de Firme. E o Colexio Froebel e o Instituto Valle Inclán de Pontevedra xa presumen de nova cara. Os dous centros celebraron onte a súa inauguración oficial despois das obras de rehabilitación que se levaron a cabo en ambos centros nos últimos meses. O acto estivo encabezado polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda. O que facemos é ir cos tempos. Xa digo, non ten ningún sentido decir que queremos innovar na educación e non ter presente que tamén o contido máis importante, pero o continente, os edificios teñen que axeitarse a todo iso. A disfrutalo, porque isto é de todos, das vosas familias que os pagan cos impostos, das administracións que temos a obriga de facer todo isto e da cidade de Pontevedra que hoxe pon renovados a disposición de todo o mundo dous edificios emblemáticos como son o Froebel e o Valle Inclán, que falan moito da Pontevedra que foi, pois sobre todo da Pontevedra que ten que ser. No caso do Valle Inclán, a Xunta levou a cabo unha rehabilitación integral por preto de 6 millóns de euros. O proxecto respectou a esencia arquitectónica do edificio, dotando o tempo de instalacións máis modernas, eficientes e funcionais. Dende o goberno galego destacan que se tratou da maior intervención de rehabilitación nun centro educativo galego dende os anos 70. En canto ao Froebel, os traballos deron cobertura a unha demanda histórica da comunidade educativa, a creación dun edificio máis accesible, cómodo e adaptado ao alumnado, así como o arranxo do tellado. Neste caso, o orzamento ascendeu ao son 1,9 millóns de euros. As dúas actuacións forman parte do plan de nova arquitectura pedagóxica da Xunta, coa que se pretende adaptar as infraestructuras educativas para responder aos modelos de aprendizaxe e ás necesidades do alumnado actual. Dende o 2009, a Xunta leva investidos máis de 24 millóns de euros en obras e melloras nos centros da cidade, os que se engaden proxectos en marcha cun valor superior a 1,3 millóns de euros. Destacan as obras realizadas no Centro Integrado de FP Carlos Oroza, na Escola de Educación Infantil Crespo Rivas ou no Instituto Xunqueira 2. O Centro de Investigacións Mariñas de Galicia, situado en Vilanova, celebra 50 anos de actividade, medio século de ciencia que foi clave pro desenvolvemento do sector marítimo pesqueiro galego. A día de hoxe, este centro conta con 35 profesionais e un plan de investigación estable ata 2027. O Cima de Vilanova celebra 50 anos convertido nun centro estratégico para o sistema científico galego. O seu papel foi clave para a transformación do sector marítimo pesqueiro. Naceu en 1975 para o cultivo da ostra plana. Este centro naceu gracias á visión e ao empeño dunha persona que non pode faltar neste recordo, Luis Losada, que recolleu a idea dunhos investigadores americanos que viñeron a estudar o fitoplancton que daba riqueza a nosas rías. E non podo deixar de mencionar a Alfredo Padín, daquela patrón maior da cofradía de Vilaxoán,
que tivo a xenerosidade de ceder os terreos onde hoxe se levanta este centro. E dende o seu nacemento foi medrando ata converterse nun referente internacional. O acto estivo encabezado polo presidente da Xunta, que defendeu que Galicia debe seguir apostando pola I+D+I propia a través de espazos como este. Seguir mimando estes centros que temos, que dependen da Xunta de Galicia, que son públicos e, polo tanto, son a nosa responsabilidade, e despois ter claro unha cousa, que para que isto teña continuidade, esa transferencia de coñecemento da que sempre falamos ten que ser unha realidade. E, polo tanto, o que se investiga, o que se descubre, o que se averigua, o que se estuda, despois ten que pasar o sector da sociedade ao que nos adicamos. Nestes 50 anos, o Centro de Investigacións Mariñas de Galicia suma máis de 850 comunicacións científicas, 350 publicacións especializadas e preto de 40 teses doutorais. 50 anos sendo vitais para a xestión sostible dos recursos mariños e a conservación dos nosos ecosistemas. 50 anos de colaboración coa industria pesqueira para garantir a calidade dos produtos. 50 anos de sensibilización e educación achegando concienciación social e ambiental. Neste momento conta con 35 profesionais que traballan en áreas clave como a oceanografía costeira, os recursos mariños, a acuicultura ou a patoloxía de moluscos. A actividade do CIMA leva realizando unha dobre vertente. Unha vertente investigadora, desenvolvendo sempre unha investigación orientada a lograr unha xestión racional e eficaz dos recursos mariños renovables. É unha labor formativa, como, por exemplo, a que se realiza levando a cabo a formación do personal técnico cualificado para dar asistencias ás cofradías de pescadores. O centro conta cun plan de investigación estable ata 2027 cun orzamento próximo aos 3 millóns de euros. Este, por certo, foi un dos primeiros actos da nova conselleira do Mar logo da dimisión de Alfonso Villares. O presidente da Xunta agradeceu a súa disposición a Marta Villaverde logo dunha semana moi difícil, dixo. Máis asuntos. A Deputación da Coruña fixo balance do acadado en materia de emprego a través do seu programa PEL. Segundo fontes da entidade, a institución provincial financiou este ano a contratación de 300 persoas en pequenas empresas, microempresas e negocios de persoas autónomas de toda a provincia, en concellos de menos de 20.000 habitantes. 34 das cales pertencen ás comarcas do Barbanza, Muros e Noia. O investimento destinado ao programa ascende a preto de 3,5 millóns de euros. As axudas permitirán ás entidades beneficiarias cubrir ata o 70% dos custos laborais durante un período máximo dun ano, incluído soldos, cotizacións á Seguridade Social e outros gastos sociais. Por concellos, as axudas beneficiaron a un total de 4 empresas en Boiro, 2 en Lousame, 11 en Muros, 3 en Noia, 7 en Outes, 4 na Pobra, 1 en Porto do Son e 2 en Rianxo. E a Deputación de Pontevedra mobilizará 300.000 euros para axudas para confrarías e agrupacións de mariscadoras da provincia. Esta mañá, na lonxa de Campelo, en Poio, o deputado provincial Marcos Guisasola mantivo un encontro coas entidades que resultaron beneficiarias destes fondos. O organismo provincial destinou a esta liña de axudas 350.000 euros, pero non se chegou a esgotar ese crédito, mobilizando finalmente 300.000. O reparto destas axudas vaise aprobar este venres na Xunta de Goberno provincial. As achegas vanse repartir entre entidades de 18 concellos da provincia. Na nosa contorna recibirán axudas da Deputación, confrarías, federacións de confrarías e agrupacións de mariscadoras de municipios como Cambados, Ogrove, A Illa, Marín, Poio, Pontevedra, Sanxenxo, Vilagarcía e Vilanova. Farano a través da liña de investimentos con 100.000 euros repartidos entre 15 colectivos e a de gasto corrente con 200.000 euros para 22 colectivos. Precisamente esta última liña naceu o ano pasado, tal como se indicaba esta mañá. Todas as agrupacións que solicitades as subvencións e ter a correspondente subvención e tamén dicir que corresponden a 18 concellos da provincia, non? Que teñen cofradías ou agrupacións. Do que faláramos e que nos pedíchedes fora que intentáramos, que se levabas demandando moito tempo, que dentro da subvención houbera axuda tanto para inversión como para gasto corrente. Creo que hemos cumplido. E a Deputación de Pontevedra pon en marcha unha oficina tecnolóxica de asistencia aos concellos. A iniciativa, que foi presentada tamén esta mañá, busca homoxenizar servizos e axudar as administracións locais en materia de ciberseguridade. Vamos a ofrecer solucións tecnolóxicas modernas e eficaces, a escoitar sobre a actividade efectivamente aos concellos, entender as súas necesidades e a continuación atender as vosas demandas. Sabedes que hoxe en día, coas novas tecnoloxías,
Temos problemas de servizos informáticos comuns, vamos a facer un apoio técnico en licitacións, en servicios municipais e, sobre todo, en ciberseguridade. A intención da Administración provincial é que este novo recurso poida estar en marcha a finais deste mesmo ano. Abrirase en setembro un período de adhesión dos concellos. Esta oficina ofrecerá asistencia en 4 eixos claves: servizos informáticos comuns, apoio técnico en licitacións, xestión de servizos municipais e ciberseguridade. Un xeito de impulsar a modernización e digitalización dos concellos. A Oficina Tecnolóxica de Asistencia aos Concellos nace da disparidade entre os concellos en canto a súa madurez respecto ás tecnoloxías de información e comunicación, na busca de procurar unha situación acorde en toda a provincia. Centralizarase na Deputación os servizos de asistencia e soporte que faciliten aos concellos os medios necesarios para facer fronte ás súas necesidades e, ademais, cun aforro económico. Consistirá nun asesoramento técnico especializado con escoita activa das súas necesidades para facer evolucionar o catálogo de servizos acorde ás demandas das administracións locais. Imos ata Ribeira. Aguiño celebrará a 8ª edición do Festival Sons organizado pola Asociación Francisco Lorenzo Mariño. Contará coa actuación conxunta dos grupos Bailadela e Sete Linguas e o peche correrá a cargo de Pans en Front como agrupación convidada. Un ano máis e xa van 8, a Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño volverá a poñer en valor a música tradicional cunha nova edición do Festival Sons de Aguiño. Un festival que organiza a Asociación Francisco Lorenzo Mariño dende o ano 2016 agás os anos da pandemia 2021 e 2022. Como todo o mundo conoce, este festival é un festival de canto e música tradicional. Será o sábado 21 de xuño no Conservatorio da Parroquia. Bailadela e Sete Linguas abrirán a programación cun espectáculo conxunto que dará paso ao grupo convidado Pans en Front. A xornada rematará cunha foliada aberta a que poderán sumarse todos os asistentes. A Sete Linguas e Bailadela van a facer unha actuación conxunta, como nos teñen acostumados noutros momentos do ano, unha actuación con un fondo, máis que unha actuación de música tradicional con un repertorio, será un espectáculo con un nexo común e con fío conductor, e a continuación dese espectáculo que abrirá ás 9 estes dous grupos, pois será a actuación de Pans en Front. Que nos acompañe todo o mundo a ver este Pans en Front, que é algo novedoso para nós, é ter ali unha pequena festa en que a xente se anime. Dende a asociación quixeron agradecer a colaboración das empresas patrocinadoras que apoian a programación anual da entidade encamiñada á recuperación e posta en valor da cultura e tradición da parroquia de Aguiño. Os veciños da parroquia boirense de Bealo presentan unha nova edición, a 4ª da súa muiñada. A cita terá lugar este vindeiro domingo a partir das 5 da tarde, cun amplo programa de actividades nas que se inclúen exposicións, música e baile popular e tamén unha merenda. Esta mañá presentábase unha nova edición, a 4ª da muiñada de Bealo, que terá lugar este vindeiro domingo. A proposta xurdiu no seu día da propia veciñanza da parroquia, co fin de poñer en valor o muiño da Ponte e, por extensión, as nosas tradicións máis populares, para que cheguen ás novas xeracións. Pois empezamos con actividade centrada de primeiras únicamente no muiño, pero a partir de aí pois fomos expandindo pois cara outras actividades que se realizaban na aldea de Bealo hai anos no pasado, non? E, bueno, son actividades que xiran en torno á tradición popular, á etnografía, a cultura do comunal, non? A muiñada arrancará a partir das 5 da tarde. En ela incluiránse múltiples actividades, como é o caso dunha mesa redonda que versará sobre as coplas e os bailes tradicionais. Exposicións, música e baile popular con grupos locais como é o caso de Pedra da Aroña e Nunca é tarde, e ata unha merenda para compartir entre todos os asistentes. Unha charla, facemos unha exposición tamén de fotos antigas que vamos xuntando co paso dos anos, de que vai aportando cada veciño unhas fotos que ten por a casa, así facemos unhas copias, facemos unha exposición de fotos antiguas que tamén queda moi ben, e despois para rematar pois un pouquiño de música tradicional e unha merenda. Facemos unha merenda, sempre charlamos e animamos a todos os veciños que queiran participar, colaborar para o ano seguinte aportando algo para que nos axuden os da organización.
Dende o Concello, que colabora coa proposta, agradeceron o esforzo dos veciños de Bealo en organizar este tipo de actividades que buscan preservar e poñer en valor a nosa tradición. Que queren poñer en recuperación da memoria e do que é noso, como é a recuperación do muiño e das tradicións antigas, pois como son as da labranza, e darlle a coñecer a xente máis nova que se acerca ali, ou simplemente rememorar cos máis adultos da parroquia, rememorar e recordar o uso que tiñan pois moitos apeiros dos que eles poñen ali. O Museo Valle Inclán da Pobra pon en marcha un ciclo de visitas comentadas dirixidas sociais e grupos turísticos. Os grupos interesados en concertalas poden facelo a través dun formulario aloxado na propia web do museo. Terán oportunidade de coñecer un elemento patrimonial de tanto valor como a Torre Bermúdez, catalogada como ben de interese cultural, ao tempo que afondan na excepcional colección que alberga, guiados polos comentarios do director e da técnica do museo. Nas próximas semanas están previstas as visitas de Galebar Turismo procedente de Granada, Yamaha Custom Club de Vigo e a Asociación Provincial de Pensionistas e Xubilados da Coruña. A escritora Fina Casalderrei recibe a insignia da Mesa das Verbas en Vilagarcía. A autora, que conta cunha ampla traxectoria, foi nomeada tamén socia de honra. Fina Casalderrei é todo un referente en literatura infantil e xuvenil. Este venres, esta autora estará xunto con Ana Merino en Vilagarcía, cidade de libro. Participarán nas conversas ao solpor da man de Susana Pedreira. En caso de chuvia, todos os actos van ser trasladados ao Auditorio Municipal. Ademais, Joana Marcus fará un coloquio tamén este venres baixo o nome Travesías de Tinta. Ademais, tamén nesta xornada vai continuar o Literatur no marco desta programación. Neste caso, 85 alumnos do Piñeiriño participarán na xincana literaria que este ano ten como protagonista as cantareiras e a poesía popular oral. Ademais, esta pasada tarde presentouse o proxecto xornalístico Vida Salnés, unha viaxe polo corazón da comarca a través de relatos, entrevistas e textos da man de Alberto Avendaño e José Luis Oubiña. Tamén estiveron na cidade nas conversas ao solpor este xoves Rosa Aneiros e Máximo Huerta. Vilagarcía, cidade do libro, rematará este vindeiro domingo. Pois así, con Vilagarcía, cidade do libro, rematamos hoxe o tempo das novas, de contado o programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola. A información, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas por estaren aí.